Moitas grazas por estar neste acto onde tratamos de explicar por que razón interesa tamén ás mulleres apoiar o Bloque Nacionalista Galego o 20N. Dentro logo eu traigo unhas cuantas, as compañeras deron outras, pero bueno, tamén por cuestións de neutrinos, ¿no? É decir, porque efectivamente a dereita será neutrina, pero non é neutral na política que fai a respecto das mulleres, ¿no? E tamén nun día que, como sabemos, pois hai ruído por todos os lados, ruído de todo tipo, que ten sempre o interés que ten, pero tamén consigue desviar a atención sobre os problemas reais que existen, sobre os que temos que debatir, sobre os que temos que propoñer e sobre os que temos que resolver. E un deles é, dende logo, o que fai referencia á igualdade, ¿no? E dentro do Bloque Nacionalista Galego traballamos a prol da igualdade, ¿no? Da igualdade real. No Bloque Nacionalista Galego tamén somos conscientes de que, a pesar dos avances, chegar a esa igualdade real, para chegar a esa igualdade real, queda moito camiño, moito, moito que percorrer. Casi máis camiño por percorrer que o percorrido até o de agora, ¿no? Eu creo, compañeiras e compañeiros, que todos e todas, basicamente todas, sabemos que a muller, en todo caso, na sociedade que nos rodea, é sempre o eslabón débil da cadea, ¿no? E en un contexto de crise, máis eslabón débil, ¿no? Nos, efectivamente, vivimos no mundo, pero tamén vivimos na Galiza, ¿no? E no noso país estamos atravesando polas consecuencias dunha doble crise, ¿no? A que xa arrastrabamos durante anos, e iso ten que quedar claro. Esa crise que levou á destrución de prácticamente toda a nosa estrutura productiva básica, a que agora se está a sumar a crise, efectivamente, que se padece no contexto mundial, ¿no? E en ese contexto de crise, efectivamente, as mulleres padecen, dende logo, máis as consecuencias, ¿no? De paso, aínda por riba, teñen que soportar as consecuencias derivadas de esa política regresiva de neutrino da dereita. E iso é tan objetivo como os datos que vamos a aportar, ¿no? No noso país, as taxas de paro das mulleres son, desde logo, bastante máis elevadas que a media total. No noso país temos en este momento 120.000 mulleres na cola do paro, nas listas do paro. E, por suposto, non falemos de que aquelas mulleres que atopan traballos e o teñen, dende logo atoparán os peores traballos e os peor pagados. Ben, esa é unha das cuestións. Hai outra que, evidentemente, tamén ten que ver ca situación económica, ¿no? Porque as mulleres, lóxicamente, como froito da dependencia económica, como froito, polo tanto, da falla da autonomía, están a sufrir tamén, falando de violencia de xénero, un repunte, ¿verdad?, deste tema tan tremendo. É unha evidencia e son datos objetivos. Está aumentando o número de víctimas consecuencia da violencia machista. E está disminuindo, a súa vez, o número de denuncias por violencia de xénero. E, polo tanto, en este contexto, onde efectivamente se necesitaría máis apoio das administracións públicas para intentar, cando menos, paliar as consecuencias que están a padecer as mulleres, atopámonos xustamente o contrario. E por non falar de cuestións abstractas, vemos como se reflexa esa política da dereita, esa política que, por suposto, de ganar a dereita as vindeiras eleccións, practicará tamén no conxunto do Estado. Digo, por non falar en abstracto, falamos en concreto da aplicación da política da dereita no noso país. E para todas e todos os que estamos aquí, pois é evidente que non se pode ocultar que, frente a esta situación, a Xunta de Galicia o que fai é recortar as axudas dirixidas a paliar as consecuencias ou os efectos dos problemas sobre a xente, sobre as mulleres. Dende as axudas dirixidas ás vítimas de violencia de xénero, cual é,
de escarnio, porque a todo esto, como podéis comprender, ni siquiera un montante de esas ayudas da para, en fin, no se sabe qué, ventajas, ¿no?, desaforos de qué ventajas se derivarían, a, desde luego, complementos, por ejemplo, a personas como las mujeres do marisqueo, las mariscadoras, esos complementos que se le daban, serían de que le permitían quizá coger una pensión algo digna no futuro. A este nivel de miserable política chega a dereita, chega o Partido Popular. En definitiva, recorte de axudas e aumento da indefensión das mulleres. Bueno, isto é a situación, a grandes rasgos, do que está a acontecer. E agora, claro, ven a pregunta, e entón, por que tamén as mulleres galegas interesa ou lles interesa apoiar ao Bloque Nacionalista Galego? E eu creo que por moitos motivos. Un deles é, dende logo, que a solución aos problemas de todo tipo, estos que acabo de comentar e os que comentaron as compañeiras, non virá da man de máis dereita. Eso é absolutamente así. En segundo lugar, tamén porque as mulleres galegas, claro que lle interesan cuestións como a democracia, a soberanía, a capacidade de ter autogoverno neste país, o cambio da política económica ou a creación de emprego como primeiro objetivo. Naturalmente que sí. E tamén interesa apoiar ao Bloque Nacionalista Galego porque nos demostramos compromiso certo coa loita pola igualdade, ¿no? Compromiso certo. Demostrámolo no noso traballo diario, como decía a compañera Sandra, tamén nas institucións nas que estamos, e ademais estámolo a demostrar coas listas que presentamos ao Congreso e ao Senado. Demostrámolo porque, efectivamente, se na Galiza ocupan lugar preferente as mulleres nas listas do BNG, o Congreso e o Senado, por certo, dúas cabezas de lista de 4 o Congreso, no caso de Pontevedra, que é onde estamos, es que non hai dúbida. Para o Congreso tedes de primeira a Olalla Fernández Davila, de segunda a Sandra González, de terceira a Anxo Ribeiro. Bueno, por certo, 4 de 7. E para o Senado, tedes, dende logo, dende Iria Aboi, verdad, a Miriam Martínez, 2 de 3. Como é esa lei? É a lei da paridade, se chama así. Nos cumplímola, pero, dende logo, polo lado, efectivamente, da muller. Polo tanto, en definitiva, hai moitas razóns para apoiar o Bloque Nacionalista Galego. E unha delas é que tamén teredes todas a garantía de que serán mulleres, moitas mulleres, as que, sin dúbida, pelearán con uñas e dentes pola igualdade. E nos garantizámolo tamén ca presencia das nosas listas. Nada máis e moitas gracias.